Eu considero que a escritura é unha forma, por non decir a forma fundamental, de deixar pegada daquelo que pensamos, de poder transmitir aos demais parte das nosas ideas, da nosa maneira de entender o mundo. No meu caso particular, resposta á necesidade, como ensinante e como estudoso da historia, a partir de realizar a miña tesi de doutoramento, de poder decir aos demais cal é o meu pensamento, como entendo eu, que papel debe de xogar a historia na nosa sociedade e, sobre todo, me gustaría que se considerara o ensaio como unha peza clave no discurso de elaborar unha identidade nacional.